Hoxe traemos unha novela traducida ao galego por Factoría Can, de Irene Solá, Canto eu e a montaña baila, pero unha novela que xa ten un percorrido anterior, porque foi publicada inicialmente en catalán, levou o premio Libros Anagrama de Novela, logo no 2020 levou o premio ao mellor libro europeo do 2020, e agora, pois, da man de María Alonso Seis Dedos, traemos a traducción ao galego. É unha obra que bebe da narrativa das lendas populares, das unhas lendas populares catalanas da zona do Pirineo, e a partir de aí, pois, dalle voz a todos os elementos, é dicir, esa comunicación entre os homes e as mulleres coa propia natureza. Aquí falan todos, falan, pois, por exemplo, os rayos, que saben que fan dano, fala un corzo, falan todos eses seres que desde a antigüedade, digamos, que nos interrelacionamos os homens e as mulleres, pois, con toda a natureza que nos rodea. Canto eu e a montaña baila.